E que sucede coa enerxía que produce o noso propio corpo? Parastes a pensar algunha vez a que lle chamamos frío? Que ten frío, David? Eu teño muitísimo frío. Eu creo que teño máis frío que os demais. Non tes cara ninguna de frío. Vendo as caras que teñen. Como superas o frío? Que trucos tes? Tapado xa te vexo, non? Pues non sei, poñerme chaquetas e bufandas. Abrigarse. Abrigarse, quentar a casa e nada máis. A que recurre? Cando ten frío de verdade? Me ducho en agua fría. Na auga fría? Que che parece? Pois eso... É unha moi boa forma de conservar a calor. Pa calle e verás ti como entras en cama. O que ten ducharse en agua fría é que reduce a circulación sanguínea periférica. Hai cousas que se fan que dan a impresión ficticia de que xeran calor, como por exemplo beber alcohol, solamente porque son vasodilatadores. Se ti bebes alcohol, o que pasa é que os vasos se dilatan, crees que tes máis calor, e de feito temporalmente o tes, pero por eses vasos escapas o calor. Por eso o alcohol, de feito, produce hipotermia. Estamos falando do frío. Sí. Que recursos ten vostede para superar o frío? Comer ben e outra abrigarme ben. E logo quitarme das corrientes. Que si sube por esta avenida e azota moito o viento, pois subindo pola outra, Claro, evita. azota algo menos. Moitas gracias. Sí que é verdade que comer moito axuda a conservar a calor, porque a digestión, que é un proceso metabólico intenso, xera moito calor. Se te fixas en verán, o normal é ter menos fame. Oxe, vai un pouco de frío, non? Sí. Como se apaña vostede para superar así os días que veñen de frío? Que trucos ten? Nada, aguantarse el frío, aguantar a todo lo que venga. Bueno, abrigámonos un pouco máis ou que? Cuanto más abrigada estés, más frío tienes que tener. Esta señora dicía que aguantaba, pero estaba facendo unha cousa que é instintiva, aínda que é consciente e instintiva, que é encollerse, que iso facemos todos. Sí. O que se chama piloerección. Ajá. E iso Piloerección é o que o pelo cando se pone de punta. Que pasa? Que os humanos somos mamíferos nos que ese proceso pois non é moi eficiente. A verdade non sirve para moito, pero os mamíferos que ten moito pelo, con eso consiguen que haxa unha capa de aire Claro, maior. estática, que non se move, quentada polo propio corpo e que axuda Supoño a que iso manter a é calor. parte da nosa danza Claro, homínida. claro, eso. O que pasa é que evolucionamos, fomos perdendo pelo e agora hai algúns destes fenómenos fisiolóxicos que temos, pero dos que non nos valemos. Pues dar unas vueltas con el perro y poco más. Actividade física. Actividad física, sí, es lo único que se puede hacer. Este rapaz, por exemplo, que non tiña pelo, levaba a cabeza descoberta. Dise, en parte de verdade, que a calor pérdese pola cabeza. Por que é verdade? Primeiro, fundamental, pérdese pola cabeza porque é a última parte que abrigamos. Cristal. Se unha persoa pone un gorro e vai descalza, perde calor polos pés, e perdería máis, que seguro que tería menos frío se tivera un gorro. Claro, Se como capucha. teño o pelo da abondo igual tamén. Claro, conservamos ¿no? algo de calor, por suposto que o pelo axuda a conservar o calor porque o pelo abriga. O máis sinxelo é abrigarse e adiós, se acabou.